Os mariscadores rianxeiros volvían este luns a traballar nas súas autorizacións con poucas expectativas. A alta mortaldade detectada nas últimas semanas polo exceso da chuvia facía augurar un mal arranque que na maioría dos casos se confirmou. Bastante mal, moi pouco marisco. Moi pouco por non dicir nada. Por non dicir nada. No, xa se esperaba, era visto xa. E mañá será peor, eso con a marea boa. Nada, marisco non hai. Fatal. Non hai marisco? No, este ano penso que non, agora a ver o que vai aparecendo. Pero bueno, non parece que haxa moita cousa de momento. De momento as expectativas están baixas, pero a ver, según vayan os días pode ir aparecendo máis cachos ou en outra zona. Pero veo que hai. Vamos a máis. A ser marea viva, ao lombo non se pode ir. Nesta primeira xornada traballaron na zona do río, onde houbo que non foi quen de volver a terra cos topes fixados en 3 kilos de babosa, 3 de xapónica e 1 de fina. Sí, bueno, estamos máis que nada traballando na zona do río, no Ulla. Pero, bueno, a meixa non ten moito tamaño, hoxe non se veu. A ver como van pasando os días, se vai aparecendo máis ou non. Os topes, non? O que escolleu. A maioría da xente ven sin eles. En canto ao tamaño, a ameixa é aínda algo pequena, malia todo hai quen augura un bo futuro da actividade, unha vez que medre aumente, polo tanto, o seu valor comercial. Bueno, marisco bastante pequeno de momento, pero pode ser boa, sí. Haberá que ver como vai indo o primeiro día. Ainda é cedo, ainda é pequeno. Dá a talla perfectamente, pero... Sí, pero bueno, igual os próximos... 2 meses, nun par de meses.